tomando un martini e comendo un olivo. Non era un olivo. Era unha inda. Sí, unha inda vermelha. Pois estaban a comer un martini e ponía a inda. Non era unha. Que demonios era o que eu estaba tomando? A ver... Sí, señora. Sí, que más? Sí, señora. Máis alto. Sí, señora. Pois moi ben. Así debe ser. E como diría tua nai, así ten que ser a partir de agora. O amor é tan extremo algunhas veces, non crees? O peor é cando se leva a mi vida. A historia sempre ten momentos así. El poida que pense que o que lle está a acontecer para a formación da súa propia familia é a ele o primeiro da súa dinastía, pero non. Cantas voltas da vida. Sí, como o tronco. Xa o meu abuelo deu moito que falar. Bueno. Viñeron para devorarnos a todos. E mira, non queda máis tequila. O tequila rejuvenece os músculos, é unha pena que non quede máis. Mira, así estou eu de guapa. Por que me faz isto? Pero que? Eu non che fago nada. O que pasa é que sinto nostalgia pola tua nai, que gloria este. Ela era a única que me apoiaba. E falando de todo un pouco, estou embarazada. Está segura? Está segura? E bebendo como unha loca non ten estado. Quero que o noso fillo sexa camareiro, que aprenda xa de aturar os borrachos antes de nacer. Neptuno e Plutón. Exactamente. Unha crisis generalizada. Se non fora para a crisis, que nos quedaría? Non sei, que nos quedaría? Pois o que dixemos antes, o amor, o engolosismo, a protestas contra o gobierno Santiago Gobierno, tiña razón, Luís. A vida é unha merda. Que estaba fazendo? Non estaréis intentando suicidarte? Que va, estaba intentando abrir unha botella, que o tapón atascouse. Non é, non. Non teño motivos. Teño unha familia maravillosa, unha filla estupendísima e un marido encantador, pero non teño unha maldita botella de licor da velá que me quenta, maldita gorxa. Non te preocupes, cariño, que xa vou agora mismo a buscar. Sinto desesos de matar, verdade? Oh, sí. Cando vas no coche, tres presa, e de repente se che mete un cuervo diante. Oh, mataríao! Sí, mataríao. Cando volves a casa esgotado do traballo e necesitando un descanso, e a túa muller empeñase en facer o amor. No, É unha suposición. Nunca se me ocorrera. Pero podería acontecer, e entón mataría. Non o faja. Non o faja. Merda, se es que os dous non teñen conciencia, que podo facer eu para que fajan o que a consulta do doutor Menguele. Veña, muller, non creo que se xa para tanto. Atrás! Veña, oh, que sei que me queres. Atrás, dixo! Non me mates. Non me mates. Eu paso de todo. Pucci, Pucci! Vem aqui, palomita miña! Vai deixar que estás asesino remate con unha burrita de fresa, Pucci, Pucci! E deixadme a min ahora neste momento tan delicado. Con quen fala, señor Márquez? Con ninguén, non se preocupe, con ninguén. A un inútil de Marte, a ese vagamundo que un día topei na rúa vendendo cupóns. Señora, nunca na vida venden cupóns. Cale, continúe. A ese vagamundo que un día topei na rúa vendendo cupóns e que me suplicaba con mirada de cordeiro degollado.
Señor,